desenvolvemento sustentable deberían ser o eixo conductor de todas as institucións que, ao final, gozan de moitísimo poder e non saben onde poñelo. Coller esa ferramenta tan útil que nos proporciona o Ministerio podería ser o eixo vertebrador fundamental para conseguir esa concienciación ambiental que tanto necesita a nosa sociedade, que ao final hai que recordar que estamos nunha crise climática, pero é unha crise social. Esta crise social do que require de educación, divulgación e concienciación a todo o mundo. Naturalmente é unha iniciativa que xurdiu dos meus compañeiros como para poñer no futuro esa semente de esperanza en relación coa sustentabilidade. Fundamentase ou vertébrase neses obxectivos de desenvolvemento sustentable, pero non solamente vai localizado ao ecolóxico, á natureza, tamén vai a moitos ramiñas máis que se diversifican dele, que están relacionadas con esa natureza, esa conservación, como pode ser a igualdade, o feminismo, outros moitos máis que o conxuntan. Entón, pois é un proxecto, eu diría, social, que o que pretende é facer unha comunidade moito máis concienciada e xusta, pois con actividades de todo tipo que están amparadas basicamente en educar e transmitir valores do xeito máis amable posible, porque son cousas, ao final, que poden ser complicadas de transmitir. O establecemento de alianzas, que é o obxectivo número 17, é como o noso apoio máximo, porque sen construir esa comunidade da que falábamos, de facer ese colectivo, porque non son só accións a nivel individual, isto é xerar comunidade, un grupo onde poder falar de todo un pouco e apoiarse uns noutros. Entón, para nos fomentar esas alianzas con outras institucións, organizacións non gubernamentais, asociacións de veciños, institucións educativas, colexios, centros penitenciarios incluso, é fundamental para poder levar a cabo esta labor. Sempre hai certa reticencia dos colectivos en xeral a informarse sobre estas cousas. Normalmente somos nós os que intentamos achegar isto á sociedade, pero cada vez vexo máis como que hai máis interese e dignos, si, por favor, vide, necesitamos isto. Entón, parece que esta conciencia da que falamos vai crecendo. Dame a sensación e espero que sexa así. Dende o principio como que tivemos así algúns recoñecementos de boas prácticas e demais que eran máis a nivel local ou da nosa península, pero agora estamos intentando de que, aparte de abarcar todo o territorio español, vaya un pouquiño máis alá, presentándonos por exemplo, nos premios de Europa se siente, na categoría verde. O pasado venres, seleccionáronos dentro de máis de 200 candidaturas distribuídas en distintas categorías como unha das iniciativas que fomentaban isto. Entón, é un pasiño máis, non, para lograr esta labor, estes obxectivos que temos na mente do proxecto.